Esta é a historia de Alan Lomas e José María Rodríguez. Alan Lomas foi un estudoso da música tradicional nacido nos Estados Unidos. Adicábase a percorrer lugares gravando as súas músicas. Entre xuño e decembro de 1952 pasou por España coa súa gravadora. En novembro dese ano chegou a Galicia. En Galicia pasou por Ourense, Ribadavia, Fisterra, Corcubión e outros lugares. O 27 de novembro, mentres viaxaba cara a Luintra, parou en San Miguel do Campo. Nesa aldea coñeceu a José María Rodríguez e ao seu pai. Alan Lomas fíxolle unha foto a José María, outra ao seu pai e outra aos dous xuntos. Tamén realizou tres gravacións de José María tocando o chifro de afiador. Así de ben tocaba o chifro. En 1955 Alan Lomas publica un disco sobre a música tradicional española. Nese disco inclúese unha das gravacións que lle fixera a José María Rodríguez co seu chifro. Ese disco chega a mans de Miles Davis, un dos músicos máis importantes do jazz. En 1960 Miles Davis publica o seu disco Sketches of Spain. A Miles Davis debeulle gustar o toque de chifro de José María Rodríguez, xa que se inspirou nel para compoñer o tema The Pan Piper. Espero que vos guste.